A nobre Lusitania os brazos tende amigos, que os eidos ven antigos con un punxente afán. Boas, acabei de recitar 4 versos do poema Os Pinos, da autoría de Eduardo Pondal. Eles tamén facían parte do hino galego, até que nas últimas décadas foron oficializadas só as 4 primeiras estrofes deste poema. Nen o conteúdo do texto, nen o uso de xe na palabra punxente, permiten disimular o lusismo de Eduardo Pondal, tan explícito no conxunto da súa obra que custa entender que acabase de chegar ao Parlamento unha iniciativa popular para restaurar o texto orixinal de Pondal que, en grande parte, ignora o texto orixinal de Pondal. Hoxe vamos falar diso en galego de todo o mundo. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a mí. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Vía Galega, que haxe representando o mundo sociopolítico do BNG, apresentou recentemente unha iniciativa para corrixir algúns erros que contén a versión oficial do hino galego, incluído algún castellanismo que Pondal tería recoñecido ao longo da súa vida. E sí, as correccións aplicadas van ao encontro do texto orixinal de Eduardo Pondal nos seguintes casos: rouco por ronco, clan por chan, masosos ignorantes por mais os ignorantes, férridos por féridos, mas non así no caso de cinguidos, que o texto de Vía Galega muda para cinxidos, con x, ignorando que Pondal escreveu cinxidos, con g, quer dicer, usando a grafía etimolóxica, unha das principais motivacións de Pondal durante toda a súa vida. Non é o único caso, claro, onde Pondal escreveu Inxuria con X, agora propónse Inxuria con X, e onde no orixinal temos Xenerosos ou Xigante con X, Vía Galega escreve Xenerosos ou Xigante con X. En que ficamos? Non queríamos modificar o hino para recuperar o poema de Pondal. A final vai ser o de Vía Galega ou o de Pondal? Na publicitación da iniciativa úsanse palabras tan altisonantes como restauración do hino galego, texto fidelino, texto real escrito por Pondal, devolverlle o hino as palabras escollidas originariamente por Pondal, ao lado de outras que parecen propositadamente confusas para pôr o foco en algunhas modificacións sofridas polo texto ao longo da historia e evitar así falar do texto orixinario. Pondal foi un autor con unha enorme preocupación pola lingua, que participou activamente na principal polémica ortográfica do século XIX, que el mesmo considerou unha questón vitalísima. Nen sequer era máis un etimoloxista, defendía esa postura sin ambaxes ni eufemismos, como el mesmo explicou en castellano. Tanto que a defensa do uso dos grafemas X, X, X en vez de únicamente X non caracteriza apenas unha etapa do autor, e a evolución da súa escrita foi no sentido de usalas cada vez máis, sendo precisamente no libro Queixumes dos Pinos onde se xeneraliza o seu uso. E se no caso de Rosalía pode haber dúbidas, pode haber quen dubide de se usou o cedillado por lusismo ou non, no caso de Pondal non hai dúbida ninguna. O portugués era o ponto de chegada, como proban os seus modelos literarios, os argumentos dos representantes da cova céltica, o facto de ter ensaiado o uso do NH na súa obra durante quase 15 anos, ou a propia temática dos seus poemas. Serás a rouca tuba, e forte e sen rival, que chamarás os fillos que aló do miño están. No asentamento dos símbolos xogan moitos factores que poden ir variando ao longo do tempo, de maneira que é normal que un hino deixe de ser de un autor e pase a ser propriedade da sociedade que nel se sente representada. Neste sentido, nada que obxectar ás outras mudanzas introducidas. Ora, tentando facer pasar o novo texto como se fose o orixinal, é inxusto con Pondal, e perden valor as palabras cuestión de xustiza histórica con que foi apresentada este ILP. Não fago mais que ouvir outras vozes.